A Policía Nacional detén en Ribeira unha moza por presunto tráfico de drogas. A muller foi detida circulando pasado o toque de queda. A policía atopolle 13 gramos de cocaína escondida nun dobladillo da cintura do pantalón. As da Policía Nacional de Ribeira procederon á detención dunha muller de 26 anos, veciña desta localidade, como presunta autora dun delito contra a saúde pública na modalidade de tráfico de drogas. Os feitos sucederon na madrugada do mércores, cando unha radio patrulla Z da Policía Nacional procedeu a controlar un vehículo que circulaba polo centro urbano de Ribeira, dadas as limitacións de movimento debido ás medidas sanitarias. Os catro ocupantes, ao non dar motivos suficientes para justificar a súa estancia en vía pública fora do toque de queda, foron propostos para sanción administrativa. Durante a intervención comprobouse que a muller levaba unha bolsiña cunha sustancia que podía ser cocaína oculta nun lateral do interior do pantalón á altura da cintura. Realizadas as comprobacións oportunas, constatouse que a sustancia era cocaína, arrosando un peso de 13,2 gramos. Por iso procedeuse a detención da muller por un delito contra a saúde pública. A detida constanlle antecedentes por feitos similares. Tras tramitarse as correspondentes de licencias, a detida foi posta a disposición do Sulgato de Instrucción de Ribeira en funcións de Garda.